nós levamos mariscando 20 e tanto anos, que foi desde que se empezou a agrupación de mariscadoras, e a verdade é que non ten nada que ver cando empezamos a mariscar agora. Antes viñas mal vestido, con botas cativas, sin nada. Hoxe traes uns bons traxes de neopreno, uns bons guantes e unhas boas chaquetas e non ten nada que ver. Nós mariscamos de inverno e de verán cando se hai, mariscase todo o ano, se non hai, pois regulamos un pouco según haxa cantidad de marisco co tempo que se vai a mariscar. Pero bueno, se hai pouco vaise estirando ou repartindo e normalmente vense todo o ano. Chegamos aí á playa, cambiámonos, se estamos aquí na zona que está do lado da casa, pois cambiámonos na casa, se non, pois vamos cos coches e cambiámonos onde baixamos para a playa e pasamos na lancha, porque aquí sempre temos que pasar na lancha para acceder aos bancos. E despois apañamos o berberecho, salimos para fora, pasámoslo, poñemos no camión e marchamos. Podemos estar entre 3 a 4 horas, según a cantidad, según a cantidad que haxa ou o xunto que estea. Porque ao mellor tes pouca cantidad concentrada nun sitio determinado, vas a ese sitio e terminas pronto. Se vas a un sitio que está moi disperso, pois tardas moito máis. No esteiro do Anllóns o que máis se produce e o que máis ten é berberecho. O sea, berberecho cando se lle dá hai moito. E a almeja intentamos introducir, fina, ves algunha, pero nunca foi zona de moita almeja. Intentamos fai uns anos introducir a japonesa, que é unha especie que se dá en todos os lados, pero aquí tampouco dá salido, non lle gusta a área. Esta é unha área moi finiña, e para ser que a almeja que era un pouco máis gorda e non... As comparacións que son odiosas, pero un día estábamos con dúas clases de berberechos e comparamos e a verdade que o que traía o outro tuvo que reconocer que o noso que estaba mellor.